a falar de América Latina nos séculos XX e XXI. Bueno, falar de América Latina é falar de prácticamente un continente enteiro, porque quitado polo norte Estados Unidos e Canadá, pois todo o demais podemos consideralo América Latina, salvo aí pequenas as Guayanas e pouco máis. Do sur, todo o sur, centro e parte do norte con México incluído. Bueno, estamos falando de unha gran extensión de terreo non moi densamente poboada e, bueno, que ten algunhas cousas con moitas particularidades, ten algunhas generalidades que podemos aplicarlle. Todos proveñen do que era o Imperio Español ou Portugués con Brasil e todos estes países, e hai unha gran variedade étnica. Estuvo marcado todo o século XX pola sucesión en moitos dos casos de dictaduras militares ou tamén en moitos casos de gobernos parlamentarios de moi corta duración, con moita inestabilidade política en xeral en casi todos os países, aínda que tamén con excepcións. O que sí que tamén estuveron durante todo o século XX mediatizados un pouco económicamente polo poderoso veciño do norte, como vos di aí, como os Estados Unidos, e no século XXI pois produciuse pois unha digamos saíuse un pouco desa dependencia, porque xa non deixaba de ser Estados Unidos o único importador das materias primas deste que producían estes países, e empezaron a abrirse a novos mercados, sobre todo en Asia, China e o sudeste asiático. Bueno, eso foi un pouco o século XX, pero o XXI, pois, estes países pois empezaron un pouco a entrar pola senda tanto da estabilidade política, da democracia, aínda que tamén con excepcións, e do desenvolvemento social, un pouco económico. Bueno, imos a empezar a falar de sociedade. Como decíamos, en América Latina vive un 10% da poboación mundial e, como decíamos, non está moi densamente poboada, aínda que nos últimos 40 anos pois duplicou a poboación, pasou de 300 millóns a 600 millóns aproximadamente que ten máis ou menos agora. Vamos aquí que na segunda metade do século XX triplicou a poboación. Cando era neno había un programa de televisión que se refería a, bueno, que se emitía desde España para todos os países de Hispanoamérica e non para Brasil, pero que se chamaba 300 millóns. En aquel momento éramos 300 millóns de persoas. Vale. Outras características, como vos fala aí, é unha gran variedade étnica e, sobre todo, nos países andinos, onde hai moito indio, os centroamericanos, onde hai moito negro, africano e caribeños. Os dous países máis densamente poboados son México e Brasil. Se vemos mapas de poboación, pois as dúas potencias poboacionais pois son Brasil con 194 millóns de habitantes e México con 108 millóns de habitantes. Vemos que Argentina, que é un país enorme, pois ten menos poboación aínda que España. Eu recordo unha vez que fun a Argentina, pois falábamos de distancias, decía, pois xa que estás en Argentina, pois hai que ir a ver isto e isto, e ves este mapa así tan pequeno, pero cando colles e mides a distancia que hai desde Buenos Aires, por exemplo, hasta a Patagonia, pois daste conta que é a mesma distancia que hai desde Madrid a Moscú. Entonces, pois 40 millóns de habitantes, pois é moi pouca poboación. Además, Argentina, pois ten o que se chama unha acromegalia, que é decir, por así decirlo, en comparación con unha persoa humana que ten a cabeza excesivamente desenvolvida. Quere decir que a poboación que se concentra aquí na zona da capital, no que é Buenos Aires, Distrito Federal. Vale, pois eso, decíamos que non están densamente poboados, que as grandes potencias demográficas son Brasil e México, e tamén, falando de sociedade, a riqueza está non excesivamente ben distribuída. Bueno, hai moitas diferencias sociais. Vale.
Empezamos pola variedade étnica, polas distintas razas que poboan este subcontinente, por así decirlo. Temos aí, pois, houve unha extraordinaria mezcolanza, igual que, por exemplo, en zonas colonizadas por ingleses ou por franceses ou por outros povos europeos do norte, non houve mezcla racial. Nas zonas colonizadas por España e Portugal sí que houve unha intensísima mezcla racial. Entonces, a maior parte da poboación pois, é mestiza, descende de brancos, de indígenas americanos e tamén de escravos negros. Tamén houve minorías que chegaron na segunda metade do século XIX e principios do XX, como foron os chineses e os xaponeses, que se estableceron estes países e tamén na América do Norte. Entonces, pois hai, por así decirlo, como vos explica aquí, tres Américas. Unha América India, os indios puros pois son aproximadamente un 8% do total, e son mayoritarios, por exemplo, en Bolivia, que son o 62% da poboación, en Guatemala son moi importantes, moi numerosos en Perú, que son o 24%, e en México son solamente o 15% da poboación. México é fundamentalmente mestizo. Unha América Negra, os negros tamén puros, que son aproximadamente un 5% da poboación, que son mayoritarios en Haití, ainda que Haití é un país latinoamericano, porque realmente fala francesa, ainda que eles falan o creole, que é un dialecto francés. En Xamaica, ainda que tamén foi unha antiga colonia inglesa, Granada tamén antiga colonia inglesa, Barbados, e a poboación mestiza que ten mezcla negra é moi numerosa, sobre todo en Brasil e en Cuba, que foron esclavos levados durante os séculos XVI, XVII, XVIII para atender as plantacións, levados desde África para atender as plantacións da aristocracia crioula española. Vale, os América Branca pois, descenden destes españoles e portugueses que colonizaron aquela zona, pero a maior parte da poboación branca pois dase sobre todo en Argentina, Uruguai, Chile, no cono sur, e son poboación que emigrou a finais do século XIX e durante todo o século XX, sobre todo na primeira metade, que emigrou desde Europa, sobre todo desde España, desde Italia, desde Grecia, desde todo o sur de Europa e tamén do norte, hai contingentes alemáns, hai libaneses, etc., que se estableceron nestes países. E son países, pois, fundamentalmente de poboación de orixe europea. Como vos comentaba, en Latinoamérica produciuse unha explosión demográfica moi importante, sobre todo despois da Segunda Guerra Mundial. E, por exemplo, se en 1900 América Latina tiña 60 millóns de habitantes, en 1940 eran xa 120, en 1995 eran 482 e 600 millóns en 2010. Más desos 600 millóns pois, viven aproximadamente en Brasil e México. Estos dous países, xunto con Argentina e Colombia, pois, suman o 65% da poboación. Grandes cidades, pois temos Sao Paulo en Brasil, México, a cidade de México, Distrito Federal, en Río de Janeiro, Buenos Aires, Lima, que todas elas superan os 10 millóns de habitantes. Como dicíamos en Buenos Aires, por exemplo, en Argentina, pois aí vive unha boa parte da poboación de toda a Argentina. O sea, hai unha acromegalia. Incluso na época do presidente Raúl Alfonsín baraxouse a posibilidade de favorecer o desenvolvemento do resto do país trasladando a capital máis cara ao sur a un sitio que se chama Viedma. Vale, por outra parte, durante todo o século XX, as cidades pois, foron foco de atracción para o campesiñado que abandonaba as súas terras e todo iso levou a que ao redor das grandes urbes aparecesen esos barrios periféricos de vivendas miseria, o que se chaman as favelas en Brasil, as vilas novas, as vilas miseria, etc., que siguen existindo e que son focos de insalubridade e de miseria. E, como decíamos, pois, houve unha importantísima emigración europea en busca de mellores condicións de vida, sobre todo aos países do cono sur de Sudamérica, sobre todo a Uruguai, Argentina, algo a Brasil, Chile, etc. E imos a ir vendo un pouco as distintas Américas. Bueno, a América campesiña, pois, no campo,
hai unha desigualdade moi importante na distribución da terra. Os terratenentes, pois aproximadamente un 1,5% da poboación, pois teñen a metade da terra cultivable. E estas explotacións pois normalmente están dedicadas a monocultivos dedicados aos mercados internacionais, e traballadas con xornaleiros e a exportación, como decíamos, a mercados internacionais. E hai tamén pequenas explotacións pouco rendibles de indígenas, etc. E, como decíamos, hai unha gran desigualdade social en estes países. A clase media é moi pouco importante, hai unha gran burguesía propietaria das terras e dos medios de produción, unha clase media moi pequena, e un gran sector urbano, sobre todo de traballadores de industria e servicios, e tamén unhas grandes masas campesiñas. Hai unha poboación rural moi importante, e tamén os que se chaman os pobres de solemnidade, que viven nesas vilas miserias ao redor das cidades. Todo isto, esta desigualdade social na distribución da renda e da riqueza, pois durante todo o século XX, sobre todo nas décadas dos 30 e dos 60, pois deu lugar a graves problemas e a o nacemento de movimentos revolucionarios, sobre todo nas décadas do 30 e do 60, como decíamos, e que deu lugar, pois eso, a alguna revolución que triunfou, como en Cuba, aínda que non era o sitio onde había máis miseria nem máis problemas, e si movimentos revolucionarios, pois como os que están ainda operativos das FARC en Colombia e outros, sobre todo en Centroamérica, en Nicaragua, en Salvador, etc. E, como decíamos tamén ao principio, nestes últimos anos pois houve grandes cambios en países sobre todo como Brasil, Colombia, Ecuador, Perú, que iniciaron pois un pouco a senda do desenvolvemento económico, sobre todo pois reducindo a súa dependencia dos Estados Unidos e centrándose un pouco máis nos mercados asiáticos. Bueno, un pouco vendo a realidade económica, aquí, se seguimos pois, os libros de texto, pois sempre nos falan do enorme potencial de todos estes países. Pois teñen a pera, teñen grandes reservas minerais, poderían dedicarse á pesca, teñen terras inmensas para dedicar á agricultura, pero todo eso, todas esas grandes posibilidades, se non se explotan, pois é como se non existiran realmente. Entonces, sí, estes países pois teñen grandes posibilidades. Por exemplo, Chile e Perú teñen unhas plataformas continentais que teñen unhas reservas pesqueiras bestiais. Hai moitos países que dependen, sobre todo, da exportación de materias primas, sobre todo estaño en Bolivia, nitratos cobre en Chile, o petróleo en México e Venezuela, pero se non se explotan, como lle está pasando, por exemplo, agora a Venezuela, que non é capaz de extraer o seu propio petróleo, que ten unha das gasolinas máis caras do mundo, pois é como se non o tuvera. E tamén hai produtos, moita riqueza en produtos agrícolas, a cana de azúcar, que foi Cuba, un dos grandes produtores, o cacao, o café de Colombia, as froitas, etc. E estes recursos, pois en moitos casos, a súa explotación está en mans de compañías estranxeiras, nas que suelen participar tamén as grandes familias, as oligarquías de cada unha destas nacións. E estas oligarquías e estas empresas estranxeiras durante todo o século XX exerceron pois tamén gran influencia na vida política destes países, e en moitos casos cambiando dos gobernos ao seu antoxo. Tamén estas especializacións, estes monocultivos, pois tanto monocultivos agrícolas como monocultivos de produtos minerais, pois facían estes países excesivamente dependentes das oscilacións dos precios nos mercados internacionais. Unha baixada do precio do cobre pois era algo brutal para Chile, ou unha baixada no precio do azúcar, pois algo brutal para Cuba, porque é prácticamente o único que exportan, non dependen de outros produtos. E moitas veces pois a caída de precios implicaba a bancarrota destes países. E non hai, ou non houbo, aínda que agora están cambiando un pouco as cousas, unha industria local de transformación destes produtos, senón que se exportaban en bruto. Imos a falar un pouco do crecemento económico destes países durante o século XX.
Bueno, estes países, a depresión do 29, como xa vimos, cando falábamos dela, afectoulles tamén dunha maneira brutal, porque basicamente exportaban pois produtos agrícolas e minerais para a industria, para o consumo e para a industria norteamericana. Cando Estados Unidos entrou en crise, nunha crise económica bestial do 29, pois estes países tamén deixaron de poder exportar. Entonces afectoulles pois moitísimo, e neses momentos pois plantexouse a posibilidade de crear industrias de transformación, pero esas industrias de transformación, lóxicamente, pues, requieren coñecementos e requieren capital. E para eso pues, foi necesario que entrase un capital estranxeiro a desenvolver estas industrias, porque nos países de orixe non existía. Bueno, pues, con ese capital estranxeiro pues, producironse importantes avances despois da Segunda Guerra Mundial e os anos 70. Moitos destes países pois, medraron considerablemente, destacando pois, Argentina, México, Venezuela, Chile, Brasil. Venezuela pois, era un lugar de emigración de moita xente, sobre todo de España, despois da posguerra, porque era pois, un sitio de grandes oportunidades, onde todo o mundo podía medrar, podía traballar, etc. Bueno, de todas maneiras, esta industrialización pois, non se centrou en industrias básicas, como a química, a siderurxia, nin productoras de maquinaria, nin de bens de equipo, sino basicamente en productora de produtos de consumo, textil, de bebidas, alimentación, pero non se instalaron tampouco grandes industrias agroalimentarias, sino, sobre todo, dedicada aos bens de consumo. Isto foi tirando hasta a época da crise do petróleo. Cando a crise do petróleo pois, produciuse aquí un fenómeno moi curioso que os libros explican mal, os libros de historia, polo menos, e que eu trato vos de explicar como realmente se estudia desde o punto de vista económico esta crise da débeda. Isto basicamente foi da seguinte maneira. Os países exportadores de petróleo, despois da gran subida do ano 73 e do 79, pois víronse con grandes ingresos, con grandes cantidades de dólares que lles chegaban desa venta de petróleo e que non sabían que facer con eles realmente. Unha parte deles pois, quedaron depositados na gran banca internacional, e a gran banca tampouco sabía moito que facer con ese diñeiro, para a quen prestarlo. Entonces, regouse prácticamente, prestouse, en moitos casos irresponsablemente, a empresas e a estes países hispanoamericanos. Estes países que en moitos casos estaban rexidos por gobernos militares, gobernos corruptos, dependentes das oligarquías, e que ese diñeiro, pois en moitos casos despilfarrouse ou fixéronse con eles as oligarquías por medio da corrupción. Hasta que chegou un momento en que ca baixada dos precios dos produtos que exportaban estes países, pois reduciron os seus ingresos e fixoxelles imposible pois, ir pagando nin mesmo os intereses desa débeda. Bueno, pois casi todos estes ingresos dedicábanse ao pago desa débeda exterior, e houve momentos en que determinados países pois non puderon pagar, foron entrando pois sucesivamente en suspensión de pagos, pois México no 82, Brasil no 87 e Argentina, e en este momento pois cando falábamos aí do Fondo Monetario Internacional, desa composición que vos puxen, pois o Fondo Monetario Internacional tuvo unha intervención moi importante en estes países, porque lles prestou diñeiro para sair desta débeda, pero tamén lles impoñía unhas políticas económicas que debían levar a cabo, que implicaban pois, recortes moi importantes, sobre todo no sector público, e venta de empresas públicas, etc. Que foi cando se introduciron aí basicamente empresas españolas como Telefónica, que compraron as empresas que se estaban desnacionalizando ou privatizando en estes países. E continuaremos en outro vídeo ca evolución política destes países.